Ribeira acolle nas próximas semanas a programación do Festival Ribeira de Humor. A concelleira de Cultura Herminia Pouso deu conta dos detalles desta iniciativa que engloba actuacións cómicas e monicreques. As actuacións do Festival Ribeira con Humor comezan este sábado día 8 co espectáculo Pista Activa, un combinado de circo galego co trío Refugallo no Paseo do Malecón. Queremos, pois que este festival adquira entidade propia, o terceiro ano que se realiza. Van a ser actividades que están previstas que se celebren todas ao aire libre, se o tempo non lo permite, e vamos a ter 10 espectáculos. Son espectáculos que van dirixidos a todo tipo de público, é dicir, dende os máis novos ata os maiores, e teremos as actuacións no palco de pedra do Malecón e terémolas tamén na praza do Concello. Vamos a empezar este sábado, día 8, no Paseo do Malecón, ás 9:15 da noite, co trío Refugallo. Fan unha actuación combinando circo, un espectáculo que mestura clown con música feita con instrumentos feitos con materiais de refugallo. As actuacións continuarán o sábado 15 de xullo ás 9:15 co concerto magnífico da compañía Os Sete Magníficos máis un. O 28 de xullo o Mago Teto no palco de pedra ás 10:30. As actuacións que se complementan con espectáculos de monicreques continuarán ata mediados de setembro. A súa banda na Praza do Concello terán lugar as actuacións de monicreques. A primeira delas é de Fran Rey, que representará o 2 de agosto ás 12 da mañán o espectáculo A Galiña Azul, baseado nunha obra de Carlos Casares, o autor que estivo homenaxeado este ano 2017 no Día das Letras Galegas. É un espectáculo para o público infantil que mestura narración, humor e maxia para chegar aos nenos ao universo de Carlos Casares. O día seguinte, o xoves 3 de agosto, á mesma hora, a compañía Títeres Seis Dedos achegaranos o seu espectáculo Cocer e Cantar, con música e cabaret infantil. En caso de choiva realizaranse na carpa da Rúa de Galicia ou no auditorio.